cada corredor irá tua. Mil secretos tenta amores. Querrías de maravilla, qué campiña tan bonita, teus encantos, tua nobleza. Todo mundo a ti te envidia. Cando estou lonxe de ti, terra meiga, terra enxebre, mil recordos me acompañan, pensando que hei de volver para ver. Señores, meus queridos veciños, co xuicio que van ver, non poña ninguén fociños. Conten que é unha broma do Entroido, estamos en carnaval. E que este é para facer rir, que non é para facer mal. Teño a miña dereita ao letrado fiscal, que como outras veces, espero non o paga mal. E a miña esquerda, por aquelo do divino, teño o señor defensor, con que diz que hai que ter tino. Polo mesturado que anda a xuicio, vai ser por apartados. Esperemos que este xeito nos traia bons resultados. Este juzgará e este fará a defensa, pregándolle aos dous que non a faga moi extensa. Teñen a palabra. O do condón dice, hai que arreglalo, senón estamos delistos, como facelos en peligro tal como ven os obispos. Naide pode negar que é decente o conto do taca-taca, pois se vendo doutro xeito será como o ano da vaca. O de poñelo para metelo non conto faga o ano da vaca, pois de prever as cousas é a verdade o que se trata. Foi a verdade unha desgracia para os cegos de Lalín o faltarlle a información do home do peluquín. Non vexo que fora desgracia, nin para eles nin para mí. Non dirán que es fácil ver o home do peluquín. Na rúa do matemático fanse arreglos en un bos, xa que pronto terá moi tremendo socavós. A verdad, eu non vexo nela ese tal acontecer, pois para a rúa que deixan, pouco socavós pode haber. O Fernando é bon músico, demostrouno no concerto de Nadal.
De contra a disertación, algún din que estivo mal. Non se permito falar mal do concerto que tivemos en Nadal. E el dixo que lle saleu que el o galego fala o mal. O mandar a Marta ao Golfo trouxo malos resultados, pois conseguiu que os mariños quedaran algo mangados. Levar a Martiña ao Golfo para algúns tivo sentido, así como para outros non tivo ter a praga no cocido. Vou cos temas importantes e tratareinos agora. Que é iso de que sin permiso algún se bote unha nova nora? E non digamos nada do que por dedicarse ao ocio da noite para mañán bota a chave ao negocio. O dos temas importantes parece un negocio de orella. Que terá que ver que o perfil teña nora nin que cerrar a ovella? E con outros aconteceres tamén se estamos vos. Hai casamentos que un se entera gracias ás televisións. Vese que é importante case tanto como do guerra, pois o de verse na televisión non se cousa para calquera. O arroz nos casamentos escomenzou metendo cartos ao ceo, pero agora dá traballo como oficina de empleo. Eso do arroz foi inspiración divina. Querías que comeran con garabuxos como fan a lona tina. Hai quen di que tivo motivos para nos pechar a ovella, pero outros din que foi por non aturar, e iso mándase centella. Cada un na súa casa, pódese facer un ensaio, e se os máis non lle gustan, máis que os parta un raio. E non digamos nada de algún do Maraguai que pecha os domingos sin decir para onde vai. O que ten un negocio, ou o sube ou o enterra. E o do Maraguai sabe o que fai, e aprendeu en Inglaterra. O Xenaro ese da Costa tamén haberá que o xurgar, antes que cas súas andanzas logre cas mulleres acabar. O Xenaro se entende, del non hai nin que falar. El está cheo dos pelos, tratou de o arreglar. Non é desculpa do que fixo o ter unha muller peluda, pois eso podíase arreglar dándolle unha afeitadura. Coido que cos peluqueiros non iba a arreglar nada. Na que vale máis barato deitarse en cama prestada. Nin tampouco para se aliviar acudir a Maruxa de Vieito, aunque para algunhas cousas a verdad ten moi bo xeito. O que di, señor colega, será ou non será dereito. Non sei por que sabe que a Maruxa para algo ten tan bo xeito. A desculpa da taberna é ella rebater como sea, pois tampouco é disculpa para deitarse en cama allea. O que di o letrado será ou non será. Para deitarse en cama allea nin sempre sirva a verdad. E tamén se no ovella tiñan coñecemento das andanzas da súa xente, o terre sen previo aviso, xa se ve que non foi moi procedente. No ovella non pensaron nos perjuicios. Eso para todos é doado. O que fixo soilo foi para vivir el descansado. E seguindo acusando ven a muller do Xenaro, que se non chega a morrer, salíalle o conto caro. Non se pode acusar a prove muller do Xenaro. Ou é que por ser peluda tiña ela que pagalo? Rompeu un portal, magua xente de fai camas, ou seja que desfruta facendo mal, e ao cabo afoga un meniño nun demo dun orinal. Eu coido que hai que pensar agora que non o disfruta nin o come. E se matou o meniño foi polo feito do seu home. E o que fixo ao final ainda non o fai calquera. Tirarse pola fiestra escarallando a cera. Este colega está tolo. Ven agora coa fea. Pois co mal que están moitas, escarallas as calquera. Miren, meus amigos, vai ser hora de parar, pois os campos explicados vai sobrar a quen queimar. Permítame. Que ocorre aquí?
Que fai aquí esta mañá? Señora, estamos no... Que tenemos cartos para o viño. Conmigo. Vamos. Señores, vamos. Allá para casa. Quietos. Quietos. Que me voy a mí, se cuido de él. Venía. Esa que te voy a arreglar. Ay. Vamos. Vamos. ¡Orden a sala! Bueno, señores, después de este pequeño intermedio de causas mayores, seguimos o juicio. Tenga la palabra, señor fiscal. Permítame a súa señoría que presente aquí a unha veciña que para estes casos é de moi apañadiña. Adiante. Tienen que ser as dúas. Moi ben, que saben vostedes do negocio que se trata aquí. E non se escagalle moito. Non nos veña a dar a lata. Bueno, mire, eu a verdade non lle sei moi ben como vai a cousa, pero penso que con tanto lío, como os mortos, é mellor botarlles lousa. Pero xa que de problemas se trata, imos falar do regueiriño, onde andan arregla que arregla, e sigue empinado o camiño. E non digamos nada do que chaman o desvío, que con eso de que non se pode obrar, tamén se trae o seu lío. As rúas van de aceras, que das das señovelas, pero para aparcar os coches teremos que ir a rodelas. Sí, algunhas tamén as anchean, cara ao Montserrat e don Ramiro, que só para os que viven ali será un quisco de respiro. Logo que as teñan feitas e vexan ancho o camiño, hanlle ceibar as beiras un que outro arboliño. Bueno, paren. Mire, señor letrado, que estas mulleres non teñen xeito, pois traen aquí cousas que non veñen a este freio. Váyanse axiña, señoras, e arréglense como sea, que se seguen falando o mesmo acaban na cadea. Estamos en democracia, como eu penso que así é. Tamén presentaré a un veciño para que do que dicen de a fe. Veña, que paso veciño, que como esto siga así. Vou estar apañadiño. Vamos! Que está en sitio, señores. Seriedade. Señor defensor. Veña. Que ten vostede que decir deste acontecer? E non desbarre como outro que todo podería ser. Pois, o meu parecer é que está clara a situación. E o que teña que pagar, que pague, teña con que, ou non. Que cerren as tabernas a min tráeme sen coidado. Se unha pecha, abren dúas no outro lado. Que algún cambio de muller tamén o vexo direito. Ou algo bon lle ve a outra, ou se pon de millor xeito. Se algunha se chimpa pola fiestra e bota fora algún trasto, non a primeira que o fai, por meter o home en gasto. Pero o que aquí non se falou, ou eu non oí nada, foi dos terreos do ensanche da calzada. Xa estamos de novo con cousas que non veñen a conto. Sáquemo daqui de seguida, senón xa non vai contar o conto.
ou con menos conciencia. E ese un ten que ser a ovella, causante deste feito por non facer como debía as cousas con mellor xeito. Non vou sentenciar para el o cerre do establecemento, pois eso xa o fixo el, e de seguro está contento. Pero como penso que no negocio fixo apaño, que non teña máis ovella, nin tampouco un mal año. Outra obrigación que lle impoño é que trae os trebellos da taberna para poderllos queimar. Que a verdad é pouca perda. Ben, e aquí arremata o xuicio, que se algún lle pareceu mal, teña en conta que venimos molestar ata outro carnaval. Abre esa sesión. Ah,